Son benvidos un ano máis dende Telecomiña. Hoxe vou facer un informativo sobre a Terra, o noso planeta, que é isto que vedes aquí. A Terra é un planeta rocoso dividido en tres partes: corteza, manto e núcleo. A corteza mide 35 km, que é moitísimo. O núcleo é a parte máis quente da Terra, que pode alcanzar os 5000 grados, que é moitísimo. Os primeiros animais vivían nos océanos. Os planetas xiran sobre si mesmos, por iso existe o día e a noite. Os científicos creen que a vida empezou fai 3500 anos. A Terra tarda 365 días en darlle a volta ao Sol, e as grandes áreas de terra chámanse continentes. A Terra xira sobre si mesma, inda que non nos temos que contar. A Luna tarda un mes en darlle volta á Terra e tarda o mismo en darlle volta ao seu exe. Isto foi todo por hoxe. Adeus!